poñer el lío, tú posteille. Que eu poño-me el lío, tú posteille. Teño que tocar. Non, tens que tocar. Antes de falar. Vale, vale. Boas tardes a todos. Hoxe é un día de eventos. O pabellón de deportes está prácticamente cheo debido ao partido da selección e isto, pois, poucas veces presenta un libro que está sempre co salón de actos cheo. Bueno, vamos a empezar. Non é a primeira vez que presentamos un libro do Milito. Sabe que nos une unha amistad personal e que nunca eres un tío objetivo, senón tiras para casa. É un personaje dentro da nosa vida de Verín, pois que recolle desde a fundación da Coral todo o que a música, que ahora mesmo temos un conservatorio de música, pero cando ele empezou pois non o había, a cantidad de libros que vai escribindo, a cantidad de artículos, cuestións de carnaval, algún pregón. É dicir, é unha especie de notario do que dentro dunhos anos se dirá que pasou na nosa época, non? Cumple, ademais, unha misión que se recordei eu aquí noutra presentación dun libro del tamén, de que aquelas tradicións que se iban de pais a fillos, de abuelos a netos, e que se iban contando pois, nas cociñas, nas lareiras, nas reunións familiares, pois eso foise perdendo. Entonces os nosos rapaces, pois, cando lle falas de que o mellor viñes a pé á escuela 5 kilómetros, pois dice, tú que me estás contando, non? Bueno, pois todas esas tradicións, todas esas vivencias que vivimos nós nunha época, trasládanse a épocas, o sea, aos nosos rapaces e aos que virán despois a través destes libros. É dicir, está cumplindo que sería a tradición oral, agora é a tradición escrita, por recollendo en distintos temas. Hoxe tócanos o árbore do pan, que é o castaño, outras veces tócanos outras cousas. E só para terminar, quero lervos unha cousa de Hemingway, que precisamente ven moi ben o anillo del. Antes de nada, quero dicir que a ilustradora, non me dá vergonza ninguna, a ilustradora do chisme é a miña irmá Olimpia Sebastián. Non me iba a olvidar. Isto vai por dous. É unha cita de Hemingway que estaba convalecente debido a unhas feridas na Primeira Guerra Mundial. Las mejores personas poseen sensibilidad para la belleza, valor para enfrentar los riesgos, disciplina para decir la verdad, capacidad para sacrificarse. Irónicamente, estas virtudes los hacen vulnerables. Frecuentemente se les lastima y a veces hasta se les destruye. Moitas gracias.
Boas tardes. Xa vos ainda das conta que son neófito nesto, é a primeira vez que presentar un libro, e costoume aceptalo, por eso, bueno, fixen un pequeno guionciño para non me perder, que senón era moi probable. Vou tratar de xustificar por que eu en algún momento creín que debía estar aquí, despois non o tiña tan claro, pero despois ao final xa estaba asumida a causa. Logo, un día lá por maio, o Mirito chamoume, dixome que quería falar comigo, cheguei máis ali, dice, bueno, vou publicar outro libro máis e gustaríame que tú o publicaras, ou o presentaras. Dixeme, bueno, en principio, creín que non era a persona máis adecuada, as miñas profundidades literarias son moi limitadas, logo, costábame asumir a presentación deste libro. A partir de aí, dixen, bueno, é de que trata o libro? Dixeme, pois é do árbol do pan, o castiñeiro. Bueno, é como se me abrira unha pequeniña luz. Para min, dixen, bueno, é do castiñeiro, algo ainda debo saber. Non é sin razón que na asociación na que estou en Portas Abertas, que todos conocendes, no noso anagrama puxemos o castiñeiro como a árbore representativa nosa e da nosa zona. E ao lado puxémoslle un amencer que é o que pretendíamos a partir do castiñeiro resurxir nestas terras. Logo, dixen, bueno, pois en Portas Abertas temos o castiñeiro, a miña vida profesional moveuse no entorno do castiñeiro, pois, bueno, é posible que eu poda falar do castiñeiro. Así que empecé a acordarme de todas as miñas vicisitudes e dos moitos traballos que fixen durante a miña vida do redor do castiñeiro, na comarca de Monterrey, e viaxando por Europa. E acordeime do compañeiro Digno, da miña muller Olga, de Paco de Serboi, que xa non está con nós, de Lito, de o propio irmão de Miro, do José Luis Mateo, de Paco de Souto Chao, de Agnuc de Francia, de Marcelo de Pantelería de Italia, de un montón de xente que habíamos traballado, participado en investigación, un montón de viaxes que fixemos por a vida en torno ao castiñeiro, con maior ou menor éxito, pero, sin dúbida, facíame estar moi próximo ao árbol do pan. Humanamente, esta árbole trouxonos moitas cousas, a min, máis esta comarca. Podemos decir que é unha árbol, unha especie que aparenta falar en galego, inda que hai sempre houve dúdas se era ou non era galega. Hoxe parece que está bastante claro que o castiñeiro en Galicia leva asentado desde as primeiras épocas das glaciacións, e Galicia e outras zonas de Europa é un reservorio do castiñeiro ao longo do tempo. Pero, inda que o castiñeiro leva connosco toda a vida aquí, o certo é que hasta que chegaron os romanos, o castiñeiro non se pode considerar como tal, e apenas se utilizábamos por frutos. Estes foron os que trouxeron as variedades que producen frutos, e aí é unha época, un resurxir do castiñeiro, e sobre todo da parte a que se refiere o Miro no seu título, que é o árbol do pan. O sea, esta árbore do pan foi un seguro para a supervivencia e tamén foi unha fonte de sabiduría e unha inspiración para o aproveitamento. Por eso entendo que non é casual que o Mirito escollera esta especie para a súa obra. Foi tan importante a figura desta árbora que incluso en cuestións legais en Galicia temos pezas singulares nas herdanzas, é que un castiñeiro pode ser heredado por unha persona e a terra onde se senta pode ser heredado por outra. Iso só é algo que se dá en Galicia e, evidentemente, o que pon de manifesto é a importancia que lle demos toda a vida a un castiñeiro. Os castiñeiros fixaron corrizas, fixaron canizos e outras 1000 formas de almacenar materia ou alimento para o ano. Foi unha especie quitafames, non hai ningunha dúda. Pero, máis aló diso, estuvo presente en especialidades culinarias da terra.
tanto como guarnición, como protagonista en caldos, como participando en guisos ou en múltiples pratos de sobremesa, marrón, con almíbar, en aguardiente, e ainda máis, agora mesmo podemos decir que está ofrecendo alternativas para os celíacos e intolerantes ao glute. Todo isto, todas estas lembranzas de cando Portas Abertas, e eu, e o noso entorno traballou eso, dixo, bueno, pois, eu podo presentar ese libro. Isto é a razón e que interioricei eu para poder chegar aquí. Cando aceptei, sin mirar máis do título, porque a verdade é que cando lle dixen que aceptaba presentar o libro, pois conocía o título e se acaso a pintura que está na portada. E eu, naquel momento, pensei que este libro iba a ser un libro do tipo de O viño e a viña, a bodega na sabiduría popular, outro libro que fixo o noso amigo Mestre Mateo, e pensei que iba a ser así unha cuestión técnica o que o acercaría máis á miña formación e aos meus conocementos co que se deu na realidade. Pero, bueno, cual foi a miña sorpresa? Sin tratar de facervos un spoiler, descubrín que este non era un libro técnico, non era un libro de coñecementos ao rol do castaño, senón que este libriño esconde unha pequena historia. Unha pequena historia de 3 irmás, Pilonga, Croca e Benfeita. Van ser os protagonistas que indes descubrir no libro. Tamén me din conta de que o libro non era un libro técnico, nin é unha simple recollida de sabedoría popular. Este libriño pretende moito máis. É pequeno, pero quer ser grande. É fácil de ler, pero non quer pasar desapercibido. Volvemos a atopar o autor, a Mirito, escribindo en primeira persona. Eu, desde o meu punto de vista, considero que escribir en primeira persona non é fácil. Pero, bueno, a Miro está claro que os retos non o arredran, e se xa o fixo no instinto de Alazán, porque non o iba a facer na árbore do pan. Isto, evidentemente, que entraña dificultade para escribir o libro, pois pode ser unha técnica literaria na que logra meterse dentro da persoaxe. E isto non é fácil porque falamos que se vai meter dentro dunha castaña ou dentro dunha árbore. Pero iso tamén o que fai escribir en primeira persona é unha solución que entendo, unha boa solución creativa para o análise do ser humano e da súa relación coa árbore. Esta perspectiva é a que pode chegar mellor a experiencia do castiñeiro desde o invisible, dende a fundura das raíces, hasta as polas, hasta as follas máis altas que conforman e poden alongar o horizonte. A obra entendo como unha obra costumbrista, tamén etnográfica, tamén tradicional, tamén moi pegada á terra, pero se é preciso resaltar algo, eu destacaría a súa pretensión filosófica, de chegar ao mar fondo desde a sinxeleza, de facer que unhas simples arbas ou unhas simples piar de páxaros nos logren comunicar as cousas. Nesta obra, ides descubrir o Mestre Miro, o Mirito, o que todos conocemos en cada unha das páxinas que escribiu. E debe encontrar tal e como é, tal e como pensa, tal e como mostra no día a día, aínda, hei dicir máis, cando leo e releo a árbore do pan, non só vexo a Edelmiro, tamén, e non sei el se lle pasa o mesmo, vexo a Alfonso, seu pai. Aquel home co que eu tantas parrafadas botei ali no bar Canteira e penso que se foi capaz de deixar unha fonda pegada en min, mais o iba a deixar nos seus fillos Mirito, José Luis e Alfonso. E si, neste libro encontro aquel home, a Alfonso, aquel home curioso, interesado por aprender e interesado por ensiñar, con moita memoria, e que me falaba da vida a través das súas experiencias no viño, nas vides, na horta, nas pedras, nos castiñeiros. Ele era canteiro de oficio, pero era un galego sabio. Se ías ao bar cun problema,
sempre che ofrecía unha solución, unha lembranza, unha anécdota que che facía ver o mundo de outra forma. A vos, igual que a min, ao ler este libro, ides darvos conta de que Pilonga, Croca ben feita e Chegoceo, que aparece máis adiante, son en realidade uns instrumentos que Mirito empregou para sementar ideas fondas. Non pensedes que ides atopar un invento, algo novo, rompedor, non. Miro, unha vez máis, aproveita a súa escrita para, desde un máxico e longo castiñeiro, lonxevo castiñeiro, falarnos de nós mesmos, da vida, da eterna procura do ser humano. Ledio, pero de verdade. Nunca hades na tentación de decirlle ao escritor que o leste sin ser así. E non só porque esa argucia casi nunca pasa desapercibida para o autor, senón porque este libro, se lle dades o tempo e a atención que require, convida á reflexión. É como un amigo, revela aspectos fondos da nosa propia existencia. E ollo, sei que en Verín a produción literaria última é moi abundante, e, bueno, fannos ler moito, pero a miña recomendación é que se son nosos que os leamos os primeiros. Non quero rematar tampouco esta pequeniña intervención sin mencionar outro elemento importante desta obra e da súa mensaxe. Refírome ás ilustracións, os espléndidos dibuxos cos que Olimpia engade un valor moi especial. E esta é outra das cousas que Miro sabe facer. Arte colaborativa. Non o fixo só neste libro, senón que o ven repetindo moitas veces. E sempre nos sorprende con colaboracións significativas e enriquecedoras. Neste caso, a obra de Olimpia é un menino máis. Que o caso do menino non sabía cual era a función no libro, pero hoxe descubrino. Podemos decir que Olimpia, nestes 18 ilustracións, resume de forma moi precisa todo o que acontece na obra. Comeza pola invitación enmarcada nunhas vellas táboas de castiñeiro que nos fan mirar un castiñeiro coa maxia da luna e vai nos levando pola infancia, polas responsabilidades asumidas, polos soños, polos medos e polo inesperado, polo pánico e tamén pola acollida. Así, cunha simple ollada, podemos captar a esencia do que nos conta Mirito. É evidente que Olimpia si leu o libro e entendeu a súa profundidade. Dígovolo eu, Olimpia fixolle unha pequena trampa a Miro, xa que coas súas ilustracións fai moi posible que o libro poida ser gozado hasta por quen ten preguiza de ler. Pois se o libro merece ser lido, como xa dixen, este libro ten moito Miro. Ele é así no seu día a día, na súa conversa, nos seus pistos, que merece a pena tamén probalos. Cando tomamos un viño con el, coa súa música, que é a súa forma de escribirnos no aire, e como nos quere, tamén se nos dá coa escrita dos libros. Non queda outra, xente, hai que lelo, non o perdades.
Bueno, moitas gracias a todos por vir. Nada, estou moi agradecida de que el contara comigo para facer estas ilustracións. Nada, é a primeira vez que fago isto. Bueno, espero que participedes todos en comprar o libro para que vexandes como o que ele escribiu. Nada, darte moitas gracias e estar moi agradecida. Nada máis. Bueno, boas tardes a todos. Moitas gracias por a vosa compaña nesta presentación pública dun conto educativo e colectivo que Olimpia e este servidor quixemos botar cara adiante. A Árbore do Pan é a nosa historia, a de todos os aquí presentes. A vida do antano que chega o día doxe con certo cheiro de recordo. Eu, cos poucos anos que teño, son testemunha de vivir cas portas abertas, sin chaves, ou coas chaves colgando das pechaduras, e detrás desas portas moita vida, moita vida. Xogaba cos meus irmãos e veciños na calle, en campos marcados ali con tizas de cal por riba dos adoquís. Incluso bebíamos directamente do río e de calquera fonte que brotara cada riba. A que hoxe ninguén é capaz de ir a beber ao río. Os meus pais nunca me acompañaron á escola. Nunca. E aprendín a pedalear nunha bicicleta vella, sin casco nin protección. As vacacións eran na veiga de Armeás, unha aldea enteira preocupada por nós, por os nenos. Comíamos e merendábamos, daba igual, en cada casa, cada día nunha. Non había diferencia. Nunha Vespa. Íamos toda a familia, os 5. A merendar as festas de Pazos, de Alvarellos, de Tintores, e participábamos dunha feliz sociedade. Acordádesvos desta. Con todos estes impedimentos, hoxe ilegais e penados, conseguimos chegar hasta aquí felices. Nesta cunca aquí orográfica do Támega, as beiras do Castelo de Monterrei, rallando cos soutos máis importantes de Portugal, do norte de Braganza, da Serra de Lomba, e natío dos meirandes castiñeiros históricos de toda a comarca, aparece este libriño que é un recoñecemento á grande árbore que inconscientemente estivo sentada, ou mellor dito, presente, nas lareiras, nas bodegas, como dixo Gerardo, nas cortes, nas feiras, nas festas, nos cañizos, nos alpendres, nas habitacións, nas tullas, nas igrexas, nas catedrais, nos grandes palacios e pazos, nas cociñas máis humildes, nos fumeiros e nos talleres, incluso no mar. En todos os lugares da terra acampou a vida do ser humano ao lado do castiñeiro. Podo dicir, ca boca ben aberta, que o castiñeiro, castañeiro, castaño, ouriceiro ou castiro, como se chama agora, está presente en todos os fogares de Galicia e por todo o mundo, dende fai milleiros de anos, formou parte da nosa esencia social. As portas carrais do Castelo de Monterrei, de que son? De castaño. E as vigas de moitas casas de todos os núcleos poboacionais de Verín e das bodegas antigas de Monterrei tamén son de castaño. Non hai lugar habitado por o ser humano que non teña unha peza de castaño ao seu lado. Nunha porta, nun moble, nun escano, nun cesto,
incluso indirectamente nunha botella de viño. Ata que a pataca ocupou o centro da gastronomía en Galicia, o único acompañamento alimenticio que había, sen dúbida, que era a castaña. Incluso a pataca creíase que era tóxica e sementábase única exclusivamente para uso animal, para alimentar a ceba dos animais. A castaña é un don milenario que recibimos na nosa vida a través da historia. Todo isto é únicamente para xustificar a súa importancia, a importancia do castiñeiro e do seu froito, dos soutos e dos cañizos, e penso que o recoñecemento de inmortalizar a súa valía nun libro é moi merecente, como decían os latinos, verba volant scripta manent, o que se escribe permanece, o que se fala desaparece. Tamén a oliveira está na mesma condición, e a vide, e o trigo, que son os alimentos naturais máis fieles para a educación humana, porque teñen todos o mesmo ciclo de vida que temos nós, desde o nacemento ata a morte. Para perdurar no tempo, tanto as festas como os acontecementos, as historias sociais ou os mesmos fundamentos das diversas sociedades precisan dun soporte cultural que lle otorgue estructura e consistencia. De aí este proxecto editorial. Un carnaval sin un fondo histórico e cultural non tería sentido. Un carnaval non é só disfraz e festa. Ten que ter un soporte social permitido culturalmente por a historia e a tradición que o levou hasta esta altura. Neste texto literario dun agradecido ensalzamento do castiñeiro e do seu froito, a castaña, e sobre todo da súa historia, e a unión desa esencia coa vida humana dos nosos fogares, adornei este relato coa ansiada sociedade para facer de pouco máis un 100 de páxinas un conto educativo en primeira persona, como moi ben dixo Pepe Paz, que é a fórmula na que me atopo máis o xeito no infindo universo das letras. E a partir de aí utilicei a superimaxe creativa do Olimpia para facer dun texto un libro, e podo dicir que gracias a ela unha obra de arte. Oli converteu unhas letras nunha filosofía artística e fixo dunhas palabras frías un soño, un fantástico soño, un placer pos ollos para así chegar a comprender humildemente a utilidade das miñas palabras. Tamén debo decir e quero decir que esta edición precisaba dunha presentación máis luxosa, pero as portas das administracións non están o suficientemente abertas para estes acontecementos e non conseguimos unha axuda para mellorar este proxecto. Na Asociación Galega da Castaña, o único que nos dixeron foi: o máis importante neste mundo é venderlle a coren para a alimentación animal o máximo de toneladas posibles, o demais non é do noso interés. Ese é o funcionamento económico dunha sociedade con un único principio. Non hai outro obxectivo máis claro. E toda a festa, como dixen antes, feira, produto típico, ten que contar cun fundamento cultural que é o que nós quixemos facer. A idea era esa, facer unha presentación de luxo o máis económica posible para que chegue a máxima público posible, pero non podemos conseguilo. Pero nós, tanto Oli como eu, teimando, solamente pretendemos que o legado permaneza para o futuro máis inmediato
o máis lonxano. Todo o demais é única e exclusivamente xenerosidade. E para rematar, quero agradecer de novo a vosa presencia e se tedes a posibilidade de acercarvos ao texto e se da vosa consideración criticalo, porque eu teño que aprender, necesito aprender. Recomendalo, sei que non estaredes equivocados coa vosa decisión, como dixo Pepe Paz, porque é un texto que realmente leva en sí a filosofía de Hesíodo de prodese e delectare, entreter enseñando. Gracias de novo, de verdad, síntome querido, moi querido, gracias por a vosa presencia, e se queredes preguntar algo ou tedes que comunicar algo, isto é unha sala aberta para que todo o mundo poida falar. Moitas gracias. E tamén ter en consideración que me dixo que a ver se o podíamos facer en braille, por o amigo das ventas que me veu a firmar. Non tedes nada que preguntar? Moi bien. Non terminamos. Cerro. No. Fala. Estou che dicindo si cerro o chollo, ou queres cerro? Bueno, pois, moitas gracias a todos por vir, amiguito, a Olimpia, a Pepe, xa sabedes que este é a vosa casa, porque é a casa de todos, e xa estamos esperando o próximo, que será tamén, supoño que na mesma línea. Non irás escribir unha novela ahora desta rara, non nos contar nada do que vai próximo ni nada. Salta aí algo. Será de viño ou de botellas? Teño dous abertos, un é un ensayo sobre la ceguera. Ensayo sobre la ceguera. De Saramago. Un ensayo que me está dando moitas voltas na cabeza. E outro é unha historia de sabiduría popular, que ese xa está casi como para poñerlle tapa. Vale, pois xa sabes que anche ten que facer os dibuixos. Teño que buscar, mira. Rivada ilustrou o viño e a viña, Fernando ilustrou a Verea Confusa, Maribel ilustrou tamén o do Ratiño Pérez, Oli, o de este árbore do pan. Teño unha deuda grande, vou non decir, con un libro que foi o primeiro que escribí, que ese tuve medo sempre editalo porque é moi íntimo e moi, que se chama Arroín, e ese libro ilustroumo Leonardo Vidal, e teño pena de non habelo editado en vida del, de verdade, pero bueno, terá que salir a luz algún día. Sí, tanto que sí. Pois é un recordo especial a Leonardo Vidal, e agora conto vos outra. Cando don Leonardo veu a dar de profesor Paverín, a primeira clase que lle deron é esta, onde estamos agora. Esa era a porta que entraba a segundo B, e desde aquí que se entra por a porta de atrás era primeiro. E eu era o alumno que era o encargado da clase. Sempre te acordas desas cousas, pero precisamente aquí foi onde veu don Leonardo a empezar a súa vida profesional. Entre o Julio das Baratas, que agora non está aquí, eu tiñanos sempre facendo traballos manuales e facendo pinturas, nenos de 7 anos, non vais pensar que somos tan maiores. Pois mira, veu ben que falaras aquí do AME. Hai moita xente
que, como decía ao principio, se vai olvidando porque non se escribe. Entonces tú contas contos que che contou a tua abuela ou que contou en tal sitio, entonces antes íbanse contando pues, casi sucesivamente de generación en generación. Eso ahora perdeuse. O sea, o das redes sociales, os medios de comunicación, a maneira de ver os rapaces as outras cousas, o mundo cercano, e isto empezaránse a dar conta del cando teñan 40, 50 ou 60. En ese momento, se non hai nada escrito, isto todo desaparece. O sea, hai multitud de cuestións no propio Concello que poden perder a súa identidade se non se traballa nelas. O sea, o feito de editar algúns libros, apoiar a xente dos nosos sitios, facer que os artistas se expoñan, facer incluso que estes pequenos artesanos pois teñan unha feira onde poñerse, todo iso que fai é manteñer vivo un interés que desgraciadamente nas novas xeneracións pois non está funcionando. De feito, casi non participan. Están noutro mundo, que é un mundo ideal para eles, un mundo creado pois en Meta, en Facebook, ahora xa nin utilizan eso, o sea, TikTok, entonces tinglao, é un mundo que non é o real. Pois cando xa son grandes, empezan a ver que aquilo non funciona, que ainda non chegou ese momento, pois entonces empezarán a coller estas cousas. Non só o fixeron eles, que creo que o fixemos todo o mundo, porque cando temos 20 anos parecemos que nos vamos a comer o mundo, pero ao final o que che acaba gustando é o das túas raíces. Bueno, o libro escribiron estes, Muchísimas gracias.